Boas, son Patrick e son o representante da Mizando, unha asociación trans de ámbito galego que naceu no 2017 para loitar polos dereitos trans, primeiro intentando conseguir unha lei galega e despois uníndose á plataforma trans para lograr unha lei estatal. Temos principalmente tres ámbitos de acción: o político, como xa mencionei antes respecto da loita polos dereitos trans; o social pedagóxico, con actividades para visibilizar as realidades trans a través de distintas accións; e o socioafectivo, centrado en crear espazos seguros que permitan os coidados e o benestar das persoas pertencentes ao colectivo trans.